Bueno, os días empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, paso a darlles, como sempre, conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, da Consellería de Medio Rural, é un balance peche, por lo tanto, darlle o visto bo a distribución, por outra banda, máis numerosa que se fixo por parte da Consellería de Medio Rural de cartos destinados ao agro galego que derivan da política agraria común, da chamada PAC, que siguen sendo fundamentais, de aí a nosa reivindicación para o seu mantemento no seguinte período económico, decía, fundamentais para manter e modernizar o noso agro e mellorar a calidad de vida no rural. O peche da distribución a que hoxe dimos o visto bo amosa que a Xunta mobilizou en 2025 unha cifra, como decía, récord de cartos provenientes da PAF, perdón, da PAC, 407 millóns de euros de fondos agrarios europeos, con dous grandes grupos de distribución. O primeiro, 134 millóns de euros, son os que se destinan directamente a axudas para persoas que traballan no agro, axudas de carácter persoal. E así, 22.000 gandeiros e agricultores galegos recibiron fondos da PAC, 184 millóns, que foi un 5% máis do que recibiron estas axudas que teñen carácter persoal, 5% máis no 25 que no 2024. E outro grupo son 222 millóns que son fondos xa non que se asignan a gandeiros e agricultores concretos, sino para políticas de mellora e promoción do desenvolvemento rural, remuda xeracional, modernización de explotacións, mantemento de certificados de calidade. Estos foron 222 millóns e son un 23% máis do que se adicou a estas finalidades no ano 2024. Por lo tanto, siguen sendo fondos fundamentais e por eso agora estamos facendo todo o posible como comunidade autónoma para o seu mantemento e simplificación, por certo, no período económico seguinte en Europa, que se está decidindo agora mesmo neste ano 2026. Cambio de asunto, a proposta da Axencia Galega de Turismo, os acordamos renovar, incrementando ademais ata os 45.000 euros o apoio que a Xunta de Galicia mantén para a existencia e o traballo da Cátedra Institucional de Hidroloxía Médica. Saben que Galicia é unha potencia termal, Ourense é a segunda provincia europea con máis fontes termais, o plan de turismo termal que ten vigor ata o ano 2028 adica 10 millóns de euros e, polo tanto, seguimos mantendo esta Cátedra de Hidroloxía Médica que funciona en ano 2009 coa Facultade de Medicina e que busca seguir promovendo investigación sobre o termalismo, avaliar as posibles aplicacións terapéuticas das augas termais e impulsar cursos e seminarios e actividades neste eido. E outro acordo similar de creación, esta primeira vez que se vai crear a proposta da Consellería de Cultura, cambio de acordo, pero un asunto, como decía, moi similar, o se acordamos, mediante a asignatura dun convenio coa Universidade de Santiago, poñer en marcha a que vai ser a primeira cátedra institucional de xestión cultural especializada en patrimonio. Funcionará a partir do curso que ven na Facultade de Humanidades no campus de Lugo, 50.000 euros por ano, que busca impulsar a investigación e innovación no eido da xestión cultural e detectar as posibles fortalezas ou debilidades das industrias culturais de Galicia, a partir de aí propoñer todo tipo de medidas para a conservación e preservación do noso patrimonio cultural. Cambio de asunto, hoxe a Consellería de Educación elevou ao Consello da Xunta de Galicia un informe que é bastante exemplificativo, perdón, da axilidade necesaria que a Xunta de Galicia cumple cando as obras teñen que facerse do xeito máis rápido posible. Estou falando das que hubo que facer de urxencia no Colexio Plurilingüe de Tenorio, Cerredo Cotobade. Saben que foi pasto dun incendio o pasado 11 de febreiro. Bueno, había que actuar e que non se interrumpiran as clases, polo tanto, hubo un contrato de emerxencia, casi 500.000 euros, 472.000 euros, para reparar os danos causados. A contratación de emerxencia aprobouse 2 días despois, nada máis, de que sucedera o incendio. Os 8 días xa estaba recuperada a actividade lectiva e, bueno, o que vamos facer a partir deste mes de marzo é que volva a funcionar a cociña e o comedor. Ata agora. Había unha empresa de catering, é o seguinte que vai funcionar, e o resto das reformas están rematadas en maio. Por lo tanto, incendio producido en febreiro, incendio grave, e 500.000 euros casi contrato de emerxencia para que todo esté rematado e normalizado no mes de maio. Varios acordos en materia de vivenda e de infraestructuras. O primeiro, da mesma consellería, pero o primeiro relacionado a infraestructuras, dentro do Plan de Sendas de Galicia, os aprobamos o proxecto de construción, despois irá a licitación dunha nova senda que vai paralela á estrada a Coruña 522, o seu paso por la parroquia de Nantón, no concello de Cabana de Bergantiños. 420.000 euros, un quilómetro e medio de senda que facilita o acceso a puntos estratégicos que teñen moitos peóns, como centro de saúde, farmacia, parada de autobús ou o campo de fútbol. E, ademais, hai unha asociación aí de persoas con discapacidade, a Asociación Íntegro, que se vai ver especialmente beneficiada porque van a usar diariamente. 6 meses de prazo de execución unha vez aprobado o proxecto e facemos a licitación. Outro acordo en materia de infraestructuras, saben que nas contas do ano 2026 reservamos unha cantidad importante, casi 72 millóns de euros, para tarefas de conservación e mantemento das estradas. Non só é facer novas infraestructuras, que as estamos facendo, e tamén estamos vendo nestes días especialmente a importancia de mantelas en bo estado. Houbo, recordo, xa dimos este dato, 1.150 incidencias por mor dos temporais, xa están resoltas prácticamente o 100%, excepto as de gran magnitude que están en curso de solucionarse, xa están as obras realizándose, pero o 99,5% das incidencias provocadas polos temporais nas estradas autonómicas xa están resoltas. Por lo tanto, seguimos traballando na normalidade da planificación das obras de mantemento e conservación e hoxe aprobamos investir 3,5 millóns de euros para mellorar 10 estradas autonómicas que percorren sete concellos da provincia da Coruña, que son Bergondo, Betanzos, Oleiros, Sada, Ordes, Cerceda e Oza, Cesuras. Ali hai estradas autonómicas, 29 quilómetros, dúas estradas, en realidade, que atravesan todos eses concellos, que van ter obras de mantemento por valor de 3,5 millóns de euros, e non só vais a actuar sobre o firme, aí principalmente, pero tamén instalarase, reporase a sinalización horizontal, os valados perimetrais das estradas e tamén melloraremos onde sexa necesario as drenaxes. Hoxe aprobamos a licitación, 4 meses de execución. En materia de, antes de pasar, bueno, vou dar os acordos en vivenda, por dar todos xunto á mesma consellería. Seguimos tomando acordos para cumprir os obxectivos sinalados de doblar as vivendas públicas promovidas pola Xunta de Galicia en 4 anos e hoxe aprobamos a licitación para executar 12 inmobles, 12 vivendas de promoción pública na rúa Rei Abdulá da Coruña. 2,2 millóns de euros para estas 12, perdón, vivendas. É unha das parcelas que nos cedeu o Concello da Coruña e, polo tanto, a Xunta de Galicia executa ahora estas vivendas. Con elas, recordo que xa é ao redor dun milleiro de vivendas públicas as que estamos executando no Concello da Coruña. E tamén nunha parcela que esta non foi cedida polo Concello, unha parcela propiedade da Xunta no Concello de Narón, tamén aprobamos licitar a construción de 14 vivendas públicas. No Concello de Narón, como decía, 1,6 millóns de euros, 14 vivendas nunha parcela que pertencía á Xunta de Galicia, no barrio de Freixeiro. E o último acordo en materia, perdón, penúltimo acordo, hai outro máis en materia de vivenda, dunha repercusión importante, outro novo proxecto de interés autonómico que aprobamos, en esta ocasión no Concello de Ourense, para promover a construción de vivenda en colaboración público-privada, basicamente, pero para que moitas das vivendas que se executen teñan o carácter de algún tipo de protección social. Saben que o objetivo xeral da Xunta é facer 25.000 vivendas en público-privada e delas 20.000 que teñan algún tipo de protección pública. E este proxecto de interés autonómico que os aprobamos no Concello de Ourense está dentro desa cifra e dentro dese obxectivo. Van ser 1.435 as vivendas con protección pública que se construyan ao abeiro deste proxecto de interés autonómico que hoxe aprobamos na cidade de Ourense. Son 134.000 metros cuadrados nos que se vai a actuar, urbanizalo, ordenalo todo para poder facer as vivendas, no barrio do 21, en Ourense, como decía, e esas 1.435 son o 80% das vivendas que se van poder construir. Por lo tanto, outro 20% serán en réximen libre, pero 80% vivendas con protección pública. Xa digo, este PIA permite urbanizar os terreos, acondicionalos para despois construir vivendas e haberá outro tipo de obras, zonas verdes, plazas de aparcamento para os veciños, todo o necesario para acoller un volumen importante de persoas que van vivir nesta zona afectada polo proxecto de interés autonómico. Decía que había outro acordo en materia de vivenda. Este se refire á colaboración, antes falaba de colaboración público-privada, esta é colaboración cos concellos, que tamén teñen competencias e responsabilidades, e moitos deles o están amosando, coa cesión de parcelas, e esta é outra variante desa colaboración a que permite darlles axudas para que poidan rehabilitar, promover construcción, se así o desexan, e, sobre todo, rehabilitar inmobles para destinalos a vivenda de carácter pública. Por tanto, hoxe acordamos lanzar unha liña de axudas para cooperar cos concellos para que poidan promover a construción ou rehabilitación de vivendas nos seus termos municipais. Van ser casi 12 millóns de euros, 11,7 millóns de euros, que se dividen da seguinte maneira: 8,6 son préstamos sen xuros e cunha carencia alta que lle daríamos aos concellos, por lo tanto, digo, non é unha axuda a fondo perdido, sino son préstamos nos cales a Xunta asumiría os primeiros anos de carencia e a totalidade dos xuros que foran necesarios, para os concellos serían a xuro cero, e o que buscamos é que ou ben podan promover eles directamente a vivenda protexida, ou ben adquirir solo para que outros, en colaboración público-privada, poidan promover vivenda con protección social, é dicir, facela directamente aos concellos ou adquirir solo e poñela a disposición ou ben da Xunta de Galicia ou ben de promotores que en colaboración público-privada fagan vivenda con protección social. Eso sería a maior parte dos 11,7, 8,6, e despois habería 3 millóns de euros, estos dirixidos aos concellos de menos de 50.000 habitantes, para que poidan impulsar a rehabilitación de vivendas, ben comprando edificios para despois reformalos ou ben medidas para recuperar o patrimonio construído no municipio, que xa pode ser titularidade municipal, pero que necesita rehabilitación. Non é necesario compralo, pero necesita esa rehabilitación. Para isto destinamos, para concellos de menos de 50.000 habitantes, 3 millóns de euros. Decía que estos son os acordos da Consellería de Infraestructuras, tanto infraestructuras como vivenda. Cambio ahora de Consellería de acordo. O primeiro é un balance, creo, bastante interesante presentado pola Consellería de Medio Ambiente que incide nos resultados da política no seu momento pioneira en Galicia de regular os niveis de ruido ambiental. A Xunta conta cunha extensa rede de estacións para avaliar a situación en tempo real do ruido ambiental que se produce. Son 10 estacións que envían datos do ruido ambiental cada 10 minutos, espalladas por toda Galicia, e hoxe coñecimos os datos recollidos pechados do último ano con dato pechado, que é o 24, que amosan bons resultados, que avanzamos na consolidación da reducción do ruido ambiental en Galicia. Os ruidos ambientais veñen basicamente do tráfico rodado, ocio nocturno, de obras e de fenómenos naturais, de fenómenos atmosféricos meteorolóxicos que poden tamén aumentar o nivel de ruido ambiental. Avanzamos todas as estacións, decía, das 9 estacións, das 10 estacións que hai espalladas por Galicia, 9 reflexan datos a baixa, hai unha excepción, a de Santiago, os técnicos o que din, ven sobre todo derivada estes aumentos nos últimos tempos derivados de ruido producido por acontecementos meteorolóxicos. Isto é o que reflexa o informe. No resto das estacións os datos son bons e son especialmente bons en dúas delas, dúas estacións de recollida, A que está na Coruña e a que está en Pontevedra. A de Coruña está en Riazor e a de Pontevedra está en Campolongo. E outro dato máis, teñen o balance a súa disposición, é que o tráfico e o ocio nocturno especialmente seguen a ser os principais axentes humanos de contaminación acústica en Galicia, pero é certo que os datos van millorando según a serie histórica e o balance que hoxe coñecimos. Cambio de acordo de Consellería, con a proposta da Consellería de Política Social, os acordamos seguir colaborando con tres entidades de apoio a persoas con discapacidade. 2 millóns de euros. As entidades son Cogami, Autismo Galicia e Saúde Mental FEAFES. Atenden en total a máis de 40.000 persoas e estos convenios irán para cuidados terapéuticos, asesoramento e integración laboral das persoas con discapacidade e, en xeral, apoios para que consigan unha vida adulta o máis independente posible. Un acordo, a proposta da Consellería de Emprego, que máis ben a ampliación de unha medida xa adoptada no seu momento, no mes de decembro do ano pasado, aprobamos destinar 40 millóns de euros a promover accións formativas para persoas desempregadas. Naquel momento introducimos novedades importantes. Reducir os cursos de longa duración e incidir máis nas microformacións, moi demandadas polas empresas para lanzamento de novos produtos ou novas actividades, permitir que as accións formativas se desenvolveran durante todo o ano, non só en prazos concretos, e tamén flexibilizar o máximo posible, dentro do que permite o ordenamento, os requisitos para participar nas formacións, e incluso deixando participar a persoas estranxeiras que tiveran o título que lles daba dereito a acceder a esa formación pendente de homologación. En moitos casos se lles permitía acceder a esa formación aínda que a homologación estivera en curso. Bueno, todo isto elevou considerablemente o número de peticionarios dos cursos, a verdade que tiveron moita aceptación, e o que acordamos é inxectar 20 millóns de euros máis neste programa, con estas novedades introducidas hai 3 meses. Por lo tanto, chegamos 40 de decembro e 20 máis que os acordamos, 60 millóns de euros. Cos 40 iniciais, a previsión era facer 500 actividades de formación, insisto, moitas microformacións que piden as empresas, e chegar a algo máis de ao redor de 7.500 desempregados. Con esta ampliación aumentamos 200 máis o número de formacións e queremos chegar casi ás 11.000 persoas. Onde imos dar? Donde estábamos dando, e que probablemente explique bastante do éxito que se estaba producindo nos eidos, nos sectores que ahora mesmo teñen máis demanda de man de obra e, polo tanto, necesitan formación. Insisto, especialmente a microformación. Estou falando da logística, do metal, comercio, hostelería e atención sociosanitaria, que é onde se van concentrar estas actividades formativas. Coñecimos tamén, e dimos o visto bo a un informe presentado pola Consellería de Facenda respecto ao minuto resultado, o estado das finanzas, é unha foto xeral, pero creo que moi indicativa, dos concellos en Galicia, das contas dos concellos, último dato pechado, que é o ano 2024. Este informe revela que o endevedamento dos municipios galegos está moi por debaixo da media estatal. Ademais, está moi por debaixo sexa cal sexa o indicador que se tome como referencia. Doulles algúns. Por exemplo, a ratio de débeda sobre os ingresos correntes é do 10% en Galicia e do 27% como media nacional. É dicir, o endevedamento dos concellos galegos é do 10 e a media nacional é do 27. Se facemos o cálculo por número de habitantes, vemos que a débeda municipal é de 110 euros por habitante en Galicia e de 364 no conxunto do país. É dicir, menos da terceira parte de débeda municipal por cada galego. A presión fiscal é, ademais, isto ten especial mérito porque é un 26% menor a presión fiscal dos tributos municipais do que a media estatal e, último dato, os concellos galegos destinan un 16% do seu orzamento a investimentos frente ao, non chega ao 14% que se destina como media nacional. Xa digo, un informe creo que ben interesante e que fala da saúde en xeral, da boa saúde, sobre todo en comparación coa media nacional dos concellos galegos. Un acordo en materia de educación, antes de pasar aos últimos acordos en materia de sanidade, último explicar ao conselleiro. Importante acordo, seguimos avanzando no I+G+I galego, donde facemos especial fincapé nos eidos onde Galicia estáse especializando dun xeito moi significativo en comparación co resto das comunidades autónomas. Un dos lugares máis destacados dentro de I+G+I galego é o que se adica aos esforzos ás chamadas tecnoloxías cuánticas. Galicia estáse posicionando como un referente a nivel europeo, xa non español. Quero recordar fitos importantes. Fomos a primeira comunidade en España en contar cun computador cuántico. O ano pasado pusemos en marcha a liña de comunicación cuántica máis longa de todo o país, entre Santiago e Vigo, e hai poucas semanas, recordarán, tamén nun Consello da Xunta de Galicia, contámoslo aquí, acordamos a creación de dous laboratorios cuánticos compartidos coas universidades de Vigo e de Santiago. Pois damos un paso máis e hoxe acordamos aprobar a participación de Galicia e, ademais, liderando o chamado, hai unha figura ahora en I+D+I a nivel europeo, chamanse vales de innovación, son vales especializados en algún tipo de tecnoloxía. Nos o que imos liderar un vale especializado en tecnoloxía cuántica, no que van participar ademais nove países europeos. O orzamento total é de 14,3 millóns de euros, dos cales a Unión Europea aporta a metade. É o sexto val de innovación que se crea en toda a Unión Europea e este, como digo, vaino liderar Galicia. Por decisión, ademais, da Unión Europea, ten que designar un líder e decidiu designar, participan universidades, centros de investigación, non somos o único socio, entidade territorial, e imos liderar o proxecto. Son 19 socios, somos a única, perdón, a única rexión en España que vai estar dentro deste val, hai algunha rexión máis a nivel europeo. O proxecto durará algo máis de 4 anos, xa digo, de 19 socios, vaino liderar Galicia. Decía que a Unión Europea, do orzamento total, aporta, orzamento total 14,3 millóns de euros, aporta o 50%, o resto son aportados entre os diferentes socios. Galicia vai investir 3 millóns de euros entre Gaín e o propio CESGA, o Centro de Supercomputación Cuántica de Galicia, e os obxectivos son apoiar proxectos de PEMES que queran desenvolver tecnoloxía cuántica na pequena e mediana empresa no tecido galego, despois intentar aplicar estas tecnoloxías cuánticas en contornas reais e, finalmente, acadar a transferencia de coñecemento, é dicir, a plasmación práctica, utilidade económica destas investigacións tecnolóxicas que parten da teoría. Por lo tanto, isto é importante, estes vales especializados que lidere Galicia e máis nunha materia con tanto futuro como a tecnoloxía cuántica fala da boa saúde do I+G+I galego, por lo tanto, seguiremos, por suposto, a apoiar. Decía, hai dous acordos para rematar en materia de sanidade. O primeiro é unha nova compra centralizada. Saben que dende hai tempo o Sergas está focalizando a súa contratación en facelo deste xeito, centralizadamente, o cal permite unha maior eficiencia, unha maior eficacia e un aforro de costes, en definitiva. Os autorizamos, dentro destas contratacións centralizadas, destinar 6 millóns de euros á compra centralizada de material non sanitario de un só uso con destino á sanidade pública. Son 2 anos, estamos falando de produtos de aseo, esponxas, sabón, toallas, papel para as padiolas, bolsas para residuos, menaxe de cociña dun só uso, todo aquelo non sanitario que se utiliza en embargantes todos os días na sanidade pública galega. O aforro, xa digo, son 6 millóns de euros para 2 anos, o aforro que permiten estas técnicas de compra centralizada, que xa digo, estamos aplicando e queremos chegar prácticamente ao 100% dos suministros que fai a sanidade pública galega, o aforro son de 285.000 euros por ano o facelo deste xeito. O último acordo, explicará o conselleiro, ten que ver coa necesidade de, por unha banda, seguir incidindo na aplicación cada vez maior, crecente, das novas tecnoloxías na sanidade, con todas as posibilidades que eso supón, e ao mesmo tempo, como consecuencia deso, regular. perfectamente esa utilización das novas tecnoloxías, esa transformación digital que está chegando, xa chegou a sanidade, que vai aumentar moitísimo nos vindeiros anos. Hai que facelo, ademais, con velocidade, con flexibilidade, para que cuestións burocráticas, cuestións legais máis alá do razoable, impidan a aplicación de novas tecnoloxías moi beneficiosas para a saúde. Por iso queremos facer este marco xeral que garanta que se preserva o marco xurídico, pero non se limitan nin se entorpecen o avance das novas tecnoloxías. En definitiva, combinar as posibilidades dende o punto de vista da medicina destas técnicas con uso seguro, ético e responsable. Hai moitos exemplos do impacto das novas tecnoloxías, xa o estamos vendo na vida diaria da sanidade pública. Por darlles dous, por exemplo, o número de citas de atención primaria que a xente xa solicita son dos máis sinxelos, no?, pero tamén utilizando novas tecnoloxías a través da APP Sergas Móvil multiplicouse por 4 en só 5 anos. Máis de 9 millóns de citas foron pedidas a través desta APP no ano 2025. E, por exemplo, outro dato, foron procesadas mediante IA, mediante inteligencia artificial, no ano 2025, máis de 1 millón de imaxes médicas para poder facer diagnósticos. A partir de aquí, ábrese un mundo inmenso que, xa digo, evoluciona moi rapidamente e por eso, hoxe acordamos iniciar a tramitación para que se converta na futura Lei de Transformación Digital dos Sergas, que busca regular o uso da tecnoloxía no ámbito sanitario e reforzar a ciberseguridade en todos os procesos, garantindo, como decía, un uso seguro, ético e responsable en todo momento. Dou a palabra ao conselleiro para que o explique máis polo miúdo. Bueno, bo día. Como ven de referir o presidente, hoxe o Consello da Xunta autorizou o inicio da tramitación dun novo anteproxecto de lei impulsado pola Consellería de Sanidade logo de que o pasado ano o Consello da Xunta aprobara xa a Lei de Protección da Saúde das Persoas Menores e Prevención de Condutas Adictivas, unha normativa pioneira e xa en vigor desde o pasado 7 de marzo, e tamén a modificación da Lei de Saúde de Galicia que leva a rango de lei a prevención e protección fronte ás agresións a todo o persoal do sistema de saúde galego, agora mesmo en tramitación parlamentaria. Hoxe damos un paso máis para impulsar unha nova norma para modernizar o marco xurídico do Servicio Galego de Saúde no relativo ás tecnoloxías digitais e á intelixencia artificial. Trátase do anteproxecto de lei de transformación digital do Sistema Público de Saúde do que hoxe iniciamos a súa tramitación. Buscamos dotar a Galicia dunha norma autonómica propia adaptada á estrategia de saúde digital do Sistema Nacional de Saúde e aos obxectivos europeos, e que, por suposto, ten en conta a regulación autonómica, que está á vanguarda coa Lei para o Desenvolvemento e Intelixencia Artificial en Galicia ou a Lei de Administración Digital de Galicia. A lei que agora impulsamos ten como destinatarios directos todos os cidadáns de Galicia en tanto que usuarios do sistema sanitario público. Ademais, impactará de xeito transversal tanto nos profesionais do sistema sanitario público, que disporán de ferramentas máis potentes e seguras, como nas familias e coidadores, ao facilitar o seguimento de pacientes a través de canles digitais, a comunidade académica e investigadora, ao proporcionarles instrumentos para a xeración de coñecemento, e ao sector empresarial, por canto disporá de mecanismos para o deseño e validación de solucións de transformación digital. Tendo en conta estes destinatarios, queremos impulsar unha lei de transformación digital do sistema público de saúde cos obxectivos básicos de seguir avanzando no uso das tecnoloxías de automatización no diagnóstico para o apoio aos profesionais sanitarios e garantir a ciberseguridade do sistema sanitario galego. A digitalización no Servicio Galego de Saúde xa está presente e queremos que pacientes e profesionais poidan beneficiarse dela aínda máis no futuro. Para iso, trasladamos á cidadanía e aos expertos do sector cales son os retos que nos marcamos con esta norma, co obxectivo de que nos poidan facer achegas e suxestións que contribuyan a enriquecer o proceso de elaboración desta lei. Neste anteproxecto, o que hoxe abrimos é un proceso de consulta pública, establecendo varios puntos fundamentais sobre os que traballar. En primeiro lugar, Galicia foi pioneira no seu momento na digitalización da historia clínica dos pacientes e, ademais, na integración do historial de atención primaria co de atención hospitalaria. Por iso, queremos consolidar un acceso seguro e interoperable aos datos clínicos en todos os niveis asistenciais a través de historia clínica electrónica única. Por primeira vez, regularánse todas as prestacións sanitarias non presenciais como servizos estándar nun único marco de atención sanitaria digital. Neste apartado contémplase as consultas virtuais, a telemedicina e tamén a monitorización remota de pacientes. A día de hoxe, no Servicio Galego de Saúde, seguimos máis de 30.000 pacientes con patoloxías crónicas a través de la plataforma Telea e recollemos ao día medio millón de variables. Outro apartado de evidente valor para os pacientes e tamén para os profesionais son as tecnoloxías de automatización sanitaria. Abordaremos a gobernanza ética nun marco que garanta a privacidade no seu uso no diagnóstico. Quero destacar neste apartado os proxectos que temos en marcha e que serven de apoio á decisión dos profesionais sanitarios. A intelixencia artificial é unha realidade nos servicios de urxencias e de atención primaria. A día de hoxe, procesáronse xa 1 millón de imáxenes de diagnóstico clínico mediante intelixencia artificial, imáxenes de tórax ou imáxenes musculoesqueléticas. E estamos a traballar, entre outros ámbitos, para desenvolver este ano un algoritmo que detecte de forma precoz a diabetes nas súas diferentes fases. Isto posibilitará o rexistro e a clasificación de máis de 15.000 pacientes que padezan esta patoloxía. Tendo en conta a gran cantidade de datos que manexamos na sanidade pública, tamén regularemos de forma pioneira o patrimonio digital sanitario e o seu mecanismo de xestión. Queremos facer unha estimación real do valor dos datos, pero tamén do conxunto de infraestructuras e servicios que constituyen o Sistema de Información Sanitaria de Galicia. Na mesma liña de regular a información sanitaria, definirase legalmente todo o conxunto de datos, servizos e infraestructuras hardware e software que constituyen o Sistema de Información de Saúde de Galicia. Este sistema abrangue a xestión dos datos demográficos, de profesionais, de logística e a xestión das infraestructuras sanitarias. Adaptándonos á actualización continua dos recursos humanos da sanidade pública, propoñemos tamén establecer un marco específico para as profesións de transformación digital. E tamén incluiremos circuitos formativos para a adaptación digital do resto de categorías sanitarias. Outro apartado especialmente importante é a garantía do exercicio dos dereitos digitais da cidadanía, sobre todo eliminando barreras administrativas. E con este anteproxecto de lei tamén afondaremos na loita contra a fenda digital. É unha realidade que a aplicación Sergas Móvil incrementa o seu uso ano a ano e isto simplifica o traballo do noso personal e tamén fai a sanidade pública máis accesible para a cidadanía. E no ano 2021 eran 2,3 millóns as citas dos centros de saúde que foron xestionadas a través da aplicación móvil. No ano 2025 multiplicouse por 4 ata máis de 9,3 millóns. Con este nivel de actividade é unha prioridade para nós a ciberseguridade e a protección de datos. Xa en 2024 fomos o primeiro sistema sanitario que conseguiu ser recoñecido con máximo nivel de protección por parte do Esquema Nacional de Seguridade. Para seguir mellorando, a través da norma que comeza hoxe a súa tramitación, pretendemos asignar responsabilidades, tanto desde o punto de vista do Regulamento Xeral de Protección de Datos como da normativa de ciberseguridade. E todo este proceso, unha vez estea en vigor a lei, farémolo de forma planificada, con avaliación continua, seguimento e transparencia. Para iso está previsto crear o Consello Asesor de Transformación Digital. Estes son os retos que queremos abordar, de aí o inicio da tramitación deste anteproxecto de lei de transformación digital do sistema público de saúde para afondar na ciberseguridade e no uso das tecnoloxías de automatización no diagnóstico. Como digo, neste proceso queremos escoitar as necesidades da cidadanía, dos profesionais do Servicio Galego de Saúde e de todos os axentes implicados. E por iso, hoxe mesmo, abriremos no portal de Transparencia e Goberno Aberto o proceso de consulta pública. O noso propósito é elaborar este anteproxecto de lei coa participación de colexios profesionais, expertos tecnolóxicos e tamén asociacións de pacientes. O noso objetivo é poder traer o texto de anteproxecto de lei para a súa aprobación polo Consello da Xunta este mesmo ano, para iniciar logo a súa correspondente tramitación parlamentaria. Por lo tanto, o objetivo que nos marcamos na Xunta é aprobar neste 2026 a futura Lei de Transformación Digital do Sistema Público de Saúde para a súa remisión a Parlamento de Galicia. Con ela, de novo, Galicia situarase á vanguarda a nivel normativo, neste caso cunha lei que porá a tecnoloxía ao servicio da saúde das persoas, garantindo a seguridade xurídica e a calidade asistencial. Moitas gracias pola vosa atención e quedo a vosa disposición se hai alguna duda ou pregunta. Bo día, conselleiro. Bo día. Eu quería preguntarlle sobre outro asunto con respecto ás folgas e aos anuncios dos últimos días neste sentido. Non sei se vostede ve falta de sensibilidade no colectivo médico con respecto á exixencia de condicións salariais que están bastante afastadas con respecto á realidade do resto de colectivos laborais do país. Gracias. Vamos a ver, o colectivo médico que pretende con esta folga, convocada fronte ao Estatuto Marco do Goberno Central, es que súa especificidade, súa singularidade, súa formación, súa capacitación e a súa responsabilidade sea recoñecida en un marco jurídico normativo específico. Eso é o que piden os médicos. Conselleiro, seguindo pola cuestión da folga, quería preguntar pois, que se a situación continúa, que medidas se poden tomar para paliar os seus efectos, e logo preguntarlle polos médicos extracomunitarios que están prestando servicio en centros de saúde que non teñen especialidade, pois como ve esa situación? Se pensa que poden facelo ou se van corrixir de algún xeito? En relación ás folgas, creo que hai que diferenciar dous escenarios. No primeiro é a folga na atención primaria, esta folga indefinida, no? Pois aí facer un chamamento á responsabilidade do sindicato Omega para que, bueno, se una mesa de negociación que temos con 5 sindicatos, no?, en torno a que é a reforma da atención primaria, no? A vontade de diálogo da Consellería de Sanidade creo que clara, é o único que solicitamos ao sindicato Omega que se una realmente a esta mesa de diálogo para poder participar desa maneira no que é a reforma da atención primaria. En relación á folga, contra o Estatuto Marco do Goberno Central, tamén un chamamento á responsabilidade, no, do Goberno, no? Parece que o Ministerio de Sanidade pasa del modelo eu invito a cenar e ti pagas a factura al modelo eu fago daño e ti o sufres, no? Bueno, a regulación hasta día de hoxe, hasta onde eu chego, de un marco xeral en España para que regule o que é o funcionamiento, no, do sistema, incluindo todas as categorías profesionales, é unha responsabilidade do goberno. Quienes ten que definir a xornada, as guardias, a responsabilidade está no Ministerio tamén de Sanidade. Quen ten que definir o que é a xubilación está no Ministerio de Sanidade. Polo tanto, bueno, ten que asumir cada uno a súa capacidade, no, para resolver este tema. Eu creo que a Ministra de Sanidade, pois, lle falta sensibilidade, no, para reunirse, no, xuntarse con sus compañeiros e realmente intentar chegar a un acordo o antes posible. Ah, perdón, sí, sobre os médicos comunitarios. Bueno, vamos a ver, en relación a este tema, no, la Consellería de Sanidade, no, sempre aboga, no, porque todos os facultativos que traballen no Servicio Galego de Saúde teñan unha especialidade, a que sexa, pero teñan unha especialidade. Puntualmente, por necesidades asistenciales, efectivamente, se contratan a médicos que non ten especialidade, pero médicos que son médicos, no, e moitos deles ten o título de homologación pendiente, no? En calquer caso, sempre intentaremos que esta situación, pues, vaya remitiendo con o paso do tempo a medida que dispoñamos de profesionales suficientes en atención primaria. Sí, bos días. Acaba de dicir que falta sensibilidade por parte da Ministerio de Sanidade para resolver o conflicto. Quería preguntar si, porque os sindicatos, Omega en concreto, falaba de que prepotencia por parte da súa consellería á hora de resolver o conflicto da atención primaria. Non cree tamén que debería reunirse vostede con eles para intentar solucionalo? Vamos a ver, nos hemos reunido con os sindicatos continuamente. De feito, estamos falando con 5 sindicatos. 3 sindicatos de clase, un sindicato de enfermería e un sindicato médico. A vontade de diálogo da Consellería de Sanidade creo que plena desde o principio deste conflicto. A cuestión é porque outros sindicatos, neste caso a CIGA e, por outra banda, el sindicato Omega, non queren falar para solucionar o problema. Pois nada, moitas grazas, se non hai ninguna cosa máis. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. O ministro Ángel Víctor Torres confirmaba ou avanzaba que o goberno vai a presentar un recurso para que o Estado non teña que asumir a indemnización á familia dos Franco. Non sei se valora a Xunta a posibilidade de unirse ou cree que compre acatar esa sentenza. E por outra banda, quería preguntarlle da política municipal, vostede hai 2 semanas aquí pois sementaba certas dúbidas sobre que Borja Verea fose o alcalde de Santiago, o candidato á alcaldía de Santiago. Quería preguntarlle se despois das dúbidas que se xerou no seu partido se pode disipar esas dúbidas. Gracias. Sí, a primeira, creo que todos felicitámonos da sentencia que coñecimos a semana pasada sobre o Pazo de Meirás e moito máis pensando que aí fomos da man. Si, creo que queda unha vez máis amosado que cando hai boa vontade e colaboración, eso se salda con éxito e para felicitarse, por lo tanto, eso debería ser o camiño, polo menos o é por a nosa parte, a Abogacía do Estado, cando plantexou o pleito, fixo tamén baseándose en documentación en asistencia aportada pola Xunta de Galicia e, bueno, saliu ben. É certo que está o tema da indemnización e si a Abogacía do Estado, o Goberno Central, se está plantexando que ao final ten que presentar as accións recurrir a indemnización, hai argumentos que eu creo que os pode haber. Dende logo, a nosa intención é seguir da man con eles tamén en isto. Lóxicamente, teñen que falar os expertos xurídicos entre eles, os do Goberno Central e os da Xunta de Galicia, pero eu, en principio, dende o punto de vista da valoración política, eu o vería positivo, sen ninguna dúbida. Respecto a segunda pregunta, bueno, eso vostede facía un son consciente, en absoluto de telo posto en dúbida, eu como moito o que diría, estou facendo memoria, porque ademais é o que digo sempre cando se me pregunta por posibles candidatos, é que no seu momento se anunciarán. A min, pero isto en todos os concellos, e especialmente no das cidades que son os que, e é comprensible, máis poden chamar a atención desde o punto de vista da atención da cidadanía ou a atención mediática. Por lo tanto, vanse coñecer no momento, eu xa teño dito moitas veces que creo que canto antes millor, e xa, de logo non quero eludir a súa pregunta nin a resposta. A min parece un magnífico candidato e creo que está facendo as cousas moi ben, sinceramente. Dito isto, eu non vou confirmar ningún candidato ata que sexa unha confirmación oficial e para iso temos unhos cauces. Somos un partido que funciona de xeito ordenado. Algúns partidos que non o fan así non o entenden e despois se sorprenden dos resultados. Boa tarde, presidente. Este venres constituíse unha plataforma formada por arredor de 14 asociacións e entidades do sector primario, o sector do leite, apicultores, tamén había, bueno, asociacións de consumidores, etc., que volvían a alertar sobre as consecuencias que Mercosur pode ter para o sector primario galego, non? E facían como unha petición, unha demanda clave que era que a alimentación, o que o sector agroalimentario quedara a marxe, que non se lles aplicase o que fose o Mercosur. A pregunta é se desde o Goberno galego apoian esa demanda. Gracias. No, mire, eu teño dito moitas veces sobre o Mercosur que temos que ser intelixentes, pensar nos niveis onde se está decidindo todo o que ten que ver con Mercosur e a presión que nós podemos facer. Creo que é moito máis intelixente neste momento facer presión dende o punto de vista de que se apliquen todas as salvagardas, todas as garantías, todos os paróns que houbera que facer se houbera incumprimentos, aquí incrementar as vixiancias no que este na nosa man, saúde pública sobre todo, no comercio, e exixir que se fagan tanto en orixe, en Unión Europea, como nas fronteiras do noso país, goberno central. Creo que isto é o que hai que facer e isto é o que é efectivo, porque facer outro tipo de peticións que non van ser atendidas, ni moitísimo menos, me temo, o que fan é distraer os obxectivos que sí que podemos acadar e eu creo que hai que centrarse niso. Bo día, presidente. Quería pedirlle unha valoración sobre a decisión do Concello da Coruña de renunciar a ser sede do Mundial. E preguntarlle pois se vostedes estaban advertidos desa decisión, se se lles pediu algo ou se se lles pediu algo a futuro para este acordo que anunciou a alcaldesa co presidente do clube. Grazas. Bueno, eu creo que non é unha boa nova. Galicia perde a posibilidade, cando menos, de unha das a sede que estaba confirmada, ademais, bueno, o sea, non se vai producir ningún caso despois da noticia de hoxe. Non é unha boa nova, unha serie de compromisos que se dixeron públicamente, que agora se recoñece tamén que non van ser posibles e, polo tanto, eu creo que non o é, e a mí me gustaría que houbera esa posibilidade. Dentro diso, nós aí sempre dixemos e imos decir o mesmo. A Xunta de Galicia está disposta a colaborar na consecución, ahora a sede de Coruña xa non vai ser posible, dixemos nun acordo que tomamos en Consello na medida das responsabilidades orzamentarias e despois aclaramos ademais un esforzo moi importante, estaríamos dispostos a aportar un 25% dos costes cando os coñezamos e vexamos que son os costes razoables. Por lo tanto, a aportación da Xunta de Galicia sería con vistas a que aproveitar esa oportunidade de poder ser sede do Mundial. Todo o demais, nestes momentos, eu non lle podo. Temos unha colaboración xeral para mellorar infraestructuras deportivas en moitos concellos galegos, pero non un compromiso expreso para nada en concreto. E, polo tanto, a disposición acordada da Xunta de Galicia era e é para ser sede do Mundial, non para outra cousa neste momento. Boa tarde. Retomando o tema da sentenza de Meirás, a sentenza do Tribunal Supremo facía alusión a un elemento que foi clave, digamos, para decidir sobre a indemnización, que é un informe que foi encargado pola Xunta de Galicia hai anos xa. Nese informe había un voto particular do Concello de Sada que, de feito, iba no sentido de negar esa indemnización. Pensa vostede que, a vista do que sucedeu despois, foi un erro non estar nesa posición do Concello de Sada? Gracias. Sí, mire, nos fixemos, porque ademais foi a colaboración que se nos pediu, referíame antes na contestación anterior, en esa colaboración estreita coa Abogacía do Estado, un informe que ademais foi aprobado polo Parlamento Galego, onde había moitos condicionantes, estou seguro que moitos deses condicionantes e moitas desas condicionantes non, afirmacións e argumentacións xurídicas serviron para que a sentencia tivera o sentido favorable que antes comentábamos. Por lo tanto, a partir de aí, outras consideracións que foran tidas en conta polo tribunal en base a ese informe, eso queda a valoración xurídica e, evidentemente, as aclaracións que podera facer o tribunal, pero eso faise mediante recursos e remítome á resposta anterior. Unha vez obtida esa sentencia, se ahora podemos conseguir que se é que finalmente o Goberno Central, a Abogacía do Estado, decide recurrilo, que tampouco se pague indemnización, nos estaremos en todo momento dispostos a colaborar si xurídicamente viable. Hola, bos días. Sacou esta fin de semana un informe ao Ministerio de Medio Ambiente apuntando pois, a periodicidade de determinadas balsas. Entre elas figuraban a balsas digamos, de elementos ou lodos tóxicos, figuraban a de Pedrafita, a de Monte Neme e a de Touro. Decían que eran perigosas por a posibilidade de que se podan producir pois, digamos, algún escape tóxico. Quería preguntar si a Xunta está evaluando facer algún tipo de estudo sobre a situación destas balsas. Sei que están facendo en Monte Neme, xa o comentou aquí. Non sei se nas outras tamén, sobre a seguridade das balsas tóxicas que hai en Galicia. Unha segunda cuestión vai relacionada coa guerra en Irán. Anunciou hoxe Cuerpo que vai haber un Consello de Ministros extraordinario este venres para aprobar xa medidas concretas. Quería preguntar si a Xunta, como fixo xa tamén na COVID, ten previsto mellor articular algún tipo de axudas tamén específicas para paliar os efectos deste conflicto. E despois, relacionado con isto, semella que xa hai países, Australia, Xapón, Alemania e España, que xa dixeron non rotundo a enviar barcos ao Estreito de Hormuz como pide Donald Trump. Non sei se vostede tamén está de acordo con este posicionamento. E xa finalmente quería preguntar unha valoración dos resultados Das eleccións de Castela e León. Además, vostede foi ali, estivo en un mitin concretamente en Ponferrada. Bueno, semella que hai un cambio de tendencia con respecto a outras eleccións autonómicas. Quería preguntar a valoración. Gracias. Bueno, a primeira pregunta, mire, descoñezo si nos planes de Consello de Medio Ambiente, dende logo, unha preocupación será pola seguridade deste tipo de balsas, e o demostramos nas obras que se estaban facendo, na que foi noticia non hai moito tempo, pero xa se está previsto agora mesmo facer ese estudio ou non, eu remito ya a Consellería de Medio Ambiente, que o mellor xa ten datos que eu descoñezo neste momento. Sobre o anuncio que fixo o Goberno Central, bueno, pois eu o felicito si vai ser así, que parece é o que se pedía despois desa reunión que anunciábamos no Consello anterior que tivemos aquí en Galicia, moitas medidas que hai que tomalas dentro do ámbito nacional. Despois poden ter repercusión o que teñamos que facer nas comunidades autónomas, pero pola lei había que empezar. Por lo tanto, eu creo unha boa nova e felicito o Goberno Central por anunciar esas medidas. Ahora imos ver en que consisten e imos ver despois se teñen derivadas ou se poden ter continuidade no que fagamos aquí. Pero está claro que aquelas, sobre todo de carácter fiscal, anuncian que van sectorizalas. Imos ver. A mí o que me gustaría, porque tamén o pedíamos na semana pasada, é que falen coas comunidades autónomas, sobre todo se iso vai ter despois repercusións. É lóxico, non? Bueno, parece que non vai a ser así. Van a anunciar sin falar coas comunidades autónomas. Está ben que se reúnan, non está ben que o fagan o marxe nosa, aínda que sexa de xeito complementario, sobre todo se eso vai ter despois unha repercusión no que nós teñamos que facer, pero ata que non vexamos cales son esas medidas, pouco máis podo dicirlle. Respecto ao anuncio de non enviar barcos, bueno, tamén se nos dixo por parte do presidente do goberno que absolutamente ningunha actuación e despois tuvo que disfrazar, non sabemos moi ben de que, o envío dese barco a Chipre, que lóxicamente tiña que ver co conflicto. Mire, eu xa me manifestei a semana pasada sobre o parecer sobre este asunto, non variei, volvo a decir que ninguén queremos a guerra, pero temos que ser conscientes de que participamos de organizacións e temos os nosos compromisos. Por lo tanto, temos que ser consecuentes, como están sendo o resto dos países, e despois queda a marxe para tomar algún tipo de decisión nese sentido, bueno, pois habería que valoralas. Pero en todo caso, o que non vale de nada é que se nos diga unha cousa, se faga outra, ou as decisións que se tomen sexan simplemente en base a cálculos electorais e non o interese será do noso país en asuntos tan serios. E dito isto, a min, bueno, non volvo a decir que non me estaban gustando nada algunhas das cousas que estamos vendo últimamente. Onte se nos decía que as criterios que se seguían para tomar algún ataque por parte do presidente de Estados Unidos, creo que eso non ten ni pés nin cabeza, si que é así. E respecto á última pregunta, bueno, decía vostede un cambio de tendencia. Eu quero recordar que nas por colleras deste ano, ou a do ano pasado foi cerca do Nadal, as tres últimas eleccións autonómicas a tendencia sempre foi a mesma. O Partido Popular gañou as eleccións. O digo porque nunhas eleccións haberá que ter sempre en conta quen é o gañador, sobre todo porque os que... Sí, bueno, pero déxeme, ahora chego ali. Porque os que non foron gañadores, se o foran, é o primeiro que estarían reivindicando. Por tanto, eu felicito o presidente Mañueco, alégrome moito de poder ter modestamente colaborado a esa victoria, sobre todo os que decían que iban a gañar ou que iban ter un gran resultado, non o tiveron. Polo tanto, creo que eso ten especial valor, expectativas moi altas, resultados moito máis baixos. Creo que o presidente Mañueco foi moito máis realista, moito máis humilde, a humildade en política é importante, e tivo, creo que, dado o contexto, un magnífico resultado. Dito isto, por sacar dúas conclusións de cara a Galicia. Bueno, eu alégrome moitísimo de que a nosa situación sexa diferente, porque, ao fin e ao cabo, aínda que o resultado foi de victoria clara, queda efectivamente suxeito a pactos. Eu alégrome moitísimo de que en Galicia, dende logo vou traballar para que siga sendo así, non haxa o día seguinte estas expectativas, estas necesidades. Creo que é moito mellor manter a situación aquí que cambiarse por calquera dos resultados electorais que hubo nas tres últimas eleccións autonómicas celebradas en España, e ao mesmo tempo creo que a mensaxe foi clara e, polo tanto, creo que aqueles partidos onte o presidente Mañueco avanzaba con que non iba a pactar, polo tanto, quedalle outra posibilidade de pacto. Que ese partido co que podería pactar que entenda xa a terceira e despois deste resultado a mensaxe clara dos electores en xeral. As eleccións hai que presentarse para intentar despois poder xestionar e cumprir os compromisos electorais e, polo tanto, bloquear gobernos ou pretender ir por enriba do que foi outro resultado electoral ás veces ten as consecuencias que vimos onte. Moi ben, moitas gracias.